Moi bons días a todos e a todas. Vamos dar comenzo a esta sesión extraordinaria urxente do Pleno desta Deputación Provincial previsto para a 1 da tarde, donde o primeiro punto de orde do día é o pronunciamento sobre a urxencia desta convocatoria. Ten a palabra o deputado do Grupo Provincial do Partido Popular a efectos de xustificar a urxencia, don Jorge Cubela. Xustificamos a urxencia na necesidade de que a Diputación se posicione na defensa do Estado democrático e de dereito e en repulsa da corrupción que afecta a contorna persoal e política do presidente do Goberno, sendo unha das preocupacións máis importantes entre a opinión pública a defensa do Estado de Dereito e da democracia que se nos está transmitindo por parte da cidadanía. Votos a favor da urxencia. Queda aprobada por a maioría de 14 votos. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular en defensa do Estado democrático e de dereito e en repulsa da corrupción que afecta a contorna persoal e política de Pedro Sánchez, presidente do Goberno de España. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Moi ben, moitas gracias, señor presidente, moi bons días a todo o público, porque a bancada da oposición non a podemos saudar. Enviámoslles saúdos de forma telemática. Queremos transmitir, primeiramente, dende o Grupo Provincial do Partido Popular e do Grupo de Goberno, que as diputadas e os diputados que forman parte desta corporación no día de hoxe renuncia ao dereito ao cobro da asistencia que lle tería que ser percibida pola convocatoria dun pleno extraordinario. Non nos motiva nada máis que a defensa do Estado democrático e do Estado de dereito, que é fundamental nestos graves momentos defender. Nesta hora e neste día, no momento en que a UCO está a entrar en Ferraz, en Adif, no Ministerio de Transportes e Carreteras, podemos seguir dicindo que vivimos unha das etapas máis escuras en termos de deterioro institucional e de casos de corrupción que asolagan ao Estado español. As investigacións xudiciais acorralan, por primeira vez en democracia, a contorna persoal e política máis próxima dun presidente do Goberno. Falamos do caso da súa muller, do seu irmán, os dous últimos responsables da Secretaría de Organización do PSOE e, polo tanto, os números 2 do seu partido, a persoa que nomeou como fiscal xeral do Estado, a expresidenta de Adif, que anteriormente desempeñou a xefatura de infraestructuras da Diputación. Están inmersos en diferentes dilixencias xudiciais relacionadas con presuntos delitos de corrupción. Ademais do dano reputacional gravísimo que repercute na máis alta institución executiva do Estado, afonda unha situación de crise de confianza nas institucións democráticas e na neutralidade institucional sen precedentes na nosa democracia e nos propios poderes do Estado. Con todo, lonxe de colaborar coa xustiza e co esclarecemento dos feitos obxecto de investigación, dende moi diversos ámbitos do Goberno de España, os seus membros e autoridades profiren descualificacións constantes e continuas á actividade dos xuíces e tribunais, nun comportamento impropio dun Estado de Dereito democrático e avanzado. A isto hai que engadir a actitude indulxente de formacións políticas aliadas do presidente do Goberno, como BNG, socios de investidura de Pedro Sánchez, que en palabras da súa voceira, Ana Pontón, acusaron a xustiza de incorrer en lawfare na súa loita contra a corrupción en alusión aos casos que están afectando ao PSOE. Neste contexto, a presidenta do Consello Xeral do Poder Xudicial, o órgano de goberno dos xuíces e magistrados, fixo recentemente un chamamento a autoridades e particulares para recuperar o respeto que merecen os tribunais de xustiza e quen os serve, a súa independencia, e reclamou o cesamento de calquera presión ou interferencia no labor xudicial. Mais aló do contexto nacional xeralizado de vergoña e despropósito, a situación está provocando unha grave perda de legitimidade institucional, a degradación do marco democrático e a rotura da confianza cidadá no Executivo
e nos representantes que sustentan. Feitos que só poden superarse coa inmediata convocatoria de novas eleccións xerais, como pasaría en calquera estado de tradición democrática. Con todo, as recentes declaracións de Pedro Sánchez, ademais dun tufo ditatorial, ofrecen unha mensaxe desoladora. Admite que non adianta as eleccións porque o pobo non está con el. Dun xeito implícito, recoñece que ten secuestrada a vontade cidadá co único obxectivo de impedir a alternativa de goberno. Nunca antes un presidente do goberno afirmou algo parecido, consciente de que se trata dunha actitude de extrema gravidade nun país democrático como o noso. Por iso, hoxe, a Corporación Provincial, facéndose eco da vontade e opinión da inmensa maioría da cidadanía que representa, non pode permanecer en silencio ante esta situación, o que exixe un pronunciamento firme en contra da corrupción, das acusacións e presións realizadas fronte á xustiza e aos xornalistas, e en apoio da súa independencia. Por iso queremos amosar o rexeitamento expreso á corrupción instalada no seno do Partido Socialista, no Goberno de España e na contorna persoal e política máis próxima ao presidente Pedro Sánchez. Condenar as acusacións realizadas polos membros do Goberno de España e os seus socios atacando a xustiza e xornalistas, que están destapando as continuas tramas de corrupción que rodean a Pedro Sánchez dende fai 10 anos. Exixir ao Goberno de España a inmediata depuración de responsabilidades políticas, derivadas dos casos de corrupción coñecidos nas últimas datas, e solicitar dos seus propios socios nas distintas institucións a revisión dos acordos de goberno ou apoio político. Requerir ao Goberno de España que, de xeito urxente, adopte as medidas necesarias para garantir a colaboración activa con todas as instancias xudiciais, parlamentarias e administrativas, que investigan posibles irregularidades na súa xestión. Solicitar ao presidente do Goberno de España a disolución das Cortes Xerais e a inmediata convocatoria das eleccións para permitir que os españois, a través do seu voto, abran un novo tempo político de limpeza e honradez. Rexeitar e reiterar todos os nomeamentos e recoñecementos protocolarios ou condecoracións en favor de persoas vencelladas con estas tramas de corrupción, particularmente a Isabel Pardo de Vera. Queridos compañeiros e compañeiras da bancada socialista e do BNG que nos están a seguir en streaming de forma telemática dende as súas casas. Xa non nos sorprenden a ninguén. A resposta era agardada. Un partido que nin dá a cara, nin dá explicacións, nin se avergoña, tanto en Madrid como en Ferraz ou, lamentablemente, nesta provincia. O PSOE está en plena fuxida cara a ningunha parte. Ou si a seguir perdendo a pouca confianza que a cidadanía tiña nun partido que era serio, decente e lle presumíamos ser un das dúas formacións políticas que deben ser as alternativas na clara alternancia política en calquera país de tradición democrática. Compañeiros e compañeiras deputadas do Partido Socialista, que, repito, hoxe nos siguen por vía telemática. Con esta resposta, a única incógnita que quedaba clara quedou despexada. Entre Pontevedra e Ferraz, elixen Ferraz. Permítanme que faga fincapé nunha serie de asuntos porque ao longo dos últimos meses, anos e mesmo mandatos estivemos recibindo unha serie de leccións morais que non imos consentir máis. Despois de todo o asunto das prostitutas, leccións de feminismo, cero. Despois dos audios escandalosos, leccións de honestidade, cero. Despois das nulas explicacións de Sánchez, ao que o escándalo non lle quitou a fame, leccións de transparencia, cero. E despois de plantar ao pleno, leccións de respeto á provincia de Pontevedra, ningunha. Este último punto vai tamén para o Bloque Nacionalista Galego, ao que non só non lle parece xustificada esta convocatoria extraordinaria, senón que se atreven a calificala de perversa. Perverso é que entreguen a confianza que os galegos lle deron nas urnas a cambio de nada. Perverso é que en toda a legislatura non conseguiran nada para Galicia, nin fixeran que Sánchez cumpra cos seus compromisos. E perverso é o seu doble rasero, cando promovían nomear persoa non grata a Mariano Rajoy na súa propia cidade, pero miran cara a outro lado con Sánchez.
demostrando que son unha sucursal máis do sanchismo. Pero falando de cousas perversas, podemos referirnos ao silencio cómplice e revelador do alcalde de Vigo e membro da Comisión Executiva Federal do Partido Socialista, Abel Caballero. O que non morde a lingua cando se trata de atacar a esta Diputación ou a Xunta, aínda non dixo nin mu sobre o maior escándalo de corrupción mínimo da década, porque aí están os seres de Andalucía. O que se alegraba da decisión de Sánchez despois da pantomima do retiro espiritual semella que non mudou a súa postura. O que non dubidaba en pedir dimisión ao adversario debe pensar que estar cercado pola corrupción, tanto no ámbito familiar como político, é o mellor exemplo de ser un demócrata. En conclusión, o PSOE ten un problema estrutural de corrupción. Sánchez está queimado pola corrupción e o sanchismo está esgotado. Só mantén en pé unha serie de socios que só pensan en rabuñar algún trozo de carroña máis dun goberno que non pode gobernar pendiente dos telediarios. Se aínda queda algo de dignidade nos socios de goberno, o que deberían facer é retirar o apoio para que a cidadanía poida pronunciarse libremente e elexir a un novo goberno que poida solucionar esta catastrófica situación. A soberanía nacional e os dereitos constitucionais mandan neste momento histórico. O peor de todo é que nin convocan eleccións nin cren que deban facelo. Iso é o sanchismo. O caso Tito Berni, o caso Aldama, o caso Begoña, o caso Hermano, o caso Era Europa, o que trincaron no momento máis duro da crise do coronavirus coa compra das mascarillas, o caso Hidrocarburos, o caso Coldo, o caso Ábalos, o caso Fiscal Xeral do Estado, o caso Leire Díaz, o caso Santos Cerdán, coñecendo durante esta semana as dimisións do Goberno de Navarra que está cercado polas adxudicacións deste último. Queridos cidadáns e cidadás da provincia de Pontevedra, é a 1:20 da tarde. Aínda non comimos, estamos ben, e se queren axuda, que a pidan. Boas tardes, máis nada. Moitas grazas, señor Cubela. Eu, por rematar a intervención referente a este pleno, pois lamento sinceramente o erro cometido tanto polo Grupo Socialista como polo Bloque Nacionalista, que fai escasos minutos participaron nunhas comisións informativas que se celebran os venres ou venre antes de cada pleno de cada mes. E, claro, eles, desde ese momento, pois quixeron adiantar a fin de semana, porque a unha tiñan pleno e renunciaron a súa obriga, que é representar os cidadáns estando aquí neste pleno, e tanto socialistas como nacionalistas escolleron a peor das opcións de todas as que tiñan, porque podían vir a este pleno a dar os seus argumentos, expoñer o seu punto de vista, dicir todo eso que dixeron durante estes días, e todo no marco da moción, e, por suposto, penso, e é o que debían de vir facer, que era votar. Algo, pois, do que fuxiron. Isto, claro, é esta oportunidade que tiñan aquí no pleno para defender a súa posición, a esquerda acaba de deixar claro cal é. Eles lle dan plantón ao Estado de Dereito, lle dan plantón á limpeza, lle dan plantón á repulsa contra a corrupción que está rodeando ao presidente Pedro Sánchez, lle dan plantón a que os cidadáns tomen a palabra de xeito democrático mediante a convocatoria de eleccións, lle dan plantón tamén a reixeitar esos ataques á xustiza e aos xornalistas, e lle dan plantón á provincia, que non ao PP, lle dan plantón á provincia. Isto se enmarca, pois, para desgracia de todos os veciños da provincia, veciños e veciñas da provincia de Pontevedra, nesta estrategia que ten o PSOE de que van á fuga. Eles fuxen das súas responsabilidades, fuxen de comparecer, fuxen de condenar a corrupción e fuxen ata de respetar a vontade popular dos cidadáns. E esa fuxida cara adiante por parte do socialismo pois xa é imposible de agochar.
pero sempre está o BNG, un BNG que é o amigo perdona todo do socialismo. Se o PSOE fai seguidismo de Ferrán, o Bloque Nacionalista fai seguidismo do PSOE. E isto é o marco que nos trouxe hoxe aquí. Hoxe era un día magnífico para que deste pleno saíra unha mensaxe contundente contra a limpeza e contra a corrupción, e se ese mensaxe se envía é grazas á maioría do Partido Popular que está aquí. Pero nós vamos a seguir representando a maioría social da provincia ante espectáculos que se están a desenvolver todas estas semanas, e que hoxe que teño un capítulo neste momento como é o rexistro que se está a realizar, pois, tanto un rexistro por parte da UCO, tanto en Ferraz como en distintos organismos de diversos ministerios. Así que vamos a proceder á votación deste segundo punto de orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial do PP en defensa do Estado democrático e de dereito en repulsa da corrupción que afecta a contorna persoal e política de Pedro Sánchez, presidente do Goberno de España. Votos a favor. Queda aprobada por a maioría de 14 votos. Pois non habendo ningunha outra cuestión que comentar, finalizamos esta sesión. Moitas grazas a todos, moi bo día.